Antes lavadoras non había, e íbamos casi sempre a lavar ao domingo, porque non se iba á terra, e iso. E ás veces íbamos a un regato que había, que apenas había auga. Xuntábamos ao mellor 2 ou 3 ali para lavar, e non había nin auga para unha. Mollábamos a roupa, algo sacaríamos, e así era así a vida. Non había... Despois tiñamos o río Eu cerca, pero non estábamos máis arriba, o río Eu estaba moi fondo. E claro, para levar a roupa seca, ainda se iba bastante ben, pero para subirla para arriba, a roupa mollada, aquilo era difícil. Por exemplo, unha señora na miña edad, na edad que teño hoxe, xa non podía, daquela era joven, así, iba a miña madre comigo, e eu, miña madre se quadra, botaba un balde, e subíamos ao mellor unhas zapatillas, ou por aí, pero despois a outra roupa tiña que subirla eu, ao mellor non podía dunha vez, e viña á casa, traíla e volvía outra vez buscala que quedaba. Ben veces, teño ido 2 veces.